Máis de 5 horas estiveron esta mañá valorando os membros da mesa de contratación, onde están todos os partidos políticos e tamén técnicos municipais, esa valoración técnica das empresas que concorreron á concesión do servizo da auga. Dende Ciudadanos din que o problema de raíz ven na redacción dos pregos. Y todo esto viene de unos pliegos que se elaboraron solo por el grupo de gobierno, en los que no se nos dejó participar. Yo me cansé de pedirle al concejal de Economía y a distintos departamentos municipales que nos diesen documentación para poder hacer nuestras aportaciones. Nos enteramos, igual que el resto de los ciudadanos, cuando se colgó en la página web. No pudimos aportar nada y el problema de todo esto viene en los pliegos. Dende o PSOE e o Partido Popular piden que se volva a poñer o contador a cero de tal maneira que non se beneficie neste proceso a ningunha empresa, como neste caso, din, está pasando coa actual adxudicataria, con Viaqua. Por lo tanto, nosotros lo que vamos a pedir es que esto se retrotraiga, se vuelva a empezar de cero, que los informes los hagan los funcionarios municipales, porque corremos el riesgo, además, de que este contrato se pueda anular por impugnaciones de diversas empresas que quedan todas fuera, que pueden quedar fuera. Corremos el riesgo de que el contrato que salga no sea el mejor contrato para los vecinos de Pontevedra. Me explico. Puede ocurrir el caso de que este contrato nuevo que salga de aquí no sea el más barato y el más eficiente para los vecinos de Pontevedra. Creemos que todo este proceso vainos a levar a moitas complicacións, incluso xurídicas, e evidentemente nós vamos a solicitar a paralización deste proceso, non só porque presenta moitas dúbidas, incluso legales, non só pola súa discrecionalidade, sino porque nós estamos cada vez máis convencidos de que é necesario facer un estudio para remunicipalizar este servicio. E dende a Marea din que este é un proceso de privatización ao cadrado. Para a oferta óptima, sumando todas as puntuacións, chegaríamos ao 100. Das 10 empresas que concorren a este proceso, a mellor puntuada, que xa o sinalaba antes, é Viaqua, ten 45 de 100. É dicir, todas as empresas suspenden, non? Ou, dito de outra maneira, ningunha empresa aproba. Por lo tanto, pensamos que é bo poñer o contaquilómetros a cero e ir a unha aposta pola xestión directa do servizo desde o Concello de Pontevedra. Lembramos que se trata dun contrato moi importante pro Concello de Pontevedra, concretamente 6,5 millóns de euros anuais durante os vindeiros 20 anos. Isto é o que cobraría a empresa que a partir deste ano xestione o servizo de abastecemento de auga e saneamento da cidade. Me hice como mi estilo, mi rollo.